Ola chicos, que tal? Como estades? Chámame Loaira, moitos xa nos conocemos, pero para os que non sexa así, encantada de conocervos. Hoxe vou vos falar dunha actividade que practico eu. É moi parecida á gimnasia, chámase yoga. O yoga é moi guai, porque axúdate a estar tranquilo e a estar contento. Cando empecé a facer yoga, aprendín que con el podes estirar o corpo todo. Hoxe vou vos explicar como estiran moitos dos animales que coñecemos. Vamos a empezar polo primeiro, o gato. Poñemos as mans no chan e as rodillas no chan. Vamos a respirar polo nariz, así. E a botar o aire polo nariz tamén, así. Cando collamos aire, levantamos a cabeza e metemos o cu todo para atrás posible, así. E cando botemos o aire, facemos o revés. Metemos a cabeza para dentro, miramos para o ombligo e botamos o cu todo posible para dentro. A ver, vamos a intentar, ¿vale? Que tal, chicos? Como imos ca primeira postura? Agora vou vos explicar como fai o can. Agora o que temos que facer é poñer os pés no chan, estirar as pernas e o cu para arriba e xa está. Xa sabemos como estira o can. E andamos. O can tamén anda así. E non nos podemos olvidar de expirar e inspirar polo nariz. Agora vou vos explicar como se estira a serpe. Estades preparados? Temos que baixar todo o corpo ao chan. Poñemos a cabeza no chan, a frente, e as mans a ambos lados do peito, e os pés xuntos. E collemos aire polo nariz e botámoslo polo nariz tamén, vale? Subimos a cabeza e baixamos. Outra vez. Agora vamos explicar como estira o tiburón. Vamos a estirar os brazos ao longo do corpo. E se podemos, agarrarnos por detrás da espalda. ¿Estamos? Se non chegamos non pasa nada. Poñemos a frente no chan e cando collamos aire polo nariz, levantamos as pernas e os brazos ca cabeza, vale? 1, 2... Vedes? E xa temos a aleta do tiburón e a cola do tiburón. E baixamos. Subimos e baixamos. Como vades, chicos? Agora vamos explicar outro animaliño do mar. Vamos a tumbarnos o peito para arriba. Así.
Vamos a meter as mans debaixo do cu. Todo abaixo que podamos. Os pés xuntiños e o que vamos facer... A ver, espera. E o que vamos facer é a de 3 poñemos o cogote que é isto da cabeza no chan e estiramos o peito para arriba. 1, 2 e 3. Que vos parece, chicos? Xa son un peixe. Gustamos o peixiño? E abaixo, porque esta é unha postura moi complicada. Agora que estamos así tumbados no chan, vamos facer outra postura dun animaliño que vive no mar. Abrimos as mans, os brazos e as pernas. E xa son unha estreliña de mar. E non nos podemos olvidar de coller aire polo nariz e botalo aire polo nariz. Se queredes, podemos levar as mans á barriga. E así notamos como sube cando respiramos polo nariz e baixa como cando botamos o aire para fora. A ver, vamos a ver. Vedes? Agora vamos xuntar os pés, vamos sentarnos, poñemos as mans debaixo da espalda e vamos levantar o cu. Vedes? E xa son un cangrexo. Pipiribí, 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 pipiribí. Xa son un cangrexo. Que tal, chicos? Como imos? Agora vou explicar. Xuntando as plantas dos pés, alexamos un pouquinho os pés do corpo e vamos facer a postura da tartaruga. Metemos as mans e os brazos debaixo das pernas. Collemos se podemos os pés e elevamos a cabeza aos pés. E seguimos respirando como sabemos. Esta é a postura da tartaruga. E agora vou-vos explicar a da bolboreta. Xuntamos outra vez as plantas dos pés, arrimamos os pés todo o que podamos a nós, todo o que poidamos, así, agarramos os pés e batimos como fan as bolboretas. Que tal, chicos? Como imos? Así fan as bolboretas.
un pé enriba da perna, o outro por debaixo, e vamos ver se escoitamos o zumbido da abella. Collemos os dedos, apretamos desde fora para dentro, nos oídos non moi forte, e temos que facer este sonido ca boca, ca garganta. E se o facemos ben dentro do oído, temos que escoitar o zumbido da abella. Escoitadlo? Eu sí. Agora vou vos explicar a última postura por hoxe. É unha moi complicada, así que se non nos sae, non pasa nada. Mais adiante, sairá. Vamos poñernos como se estuveramos no gato, outra vez. Vale? Levamos unha perna para diante, así, e a outra estirámola para atrás. Torcemos o pé para un lado. E agora tomamos o sol así. Quen toma o sol así, chicos? Esta é a forma de estirar que teñen os lagartos. E toman o sol así. Que vos parece, chicos? Gústanos? Agora hai que facelo do outro lado tamén. Aí, aí e así. Vedes, chicos? Así estira o lagarto. E isto foi todo por hoxe. Mándovos mil bicos e moitos abrazos.